left me in a dark place. I feel like I don't fit in. Still need your hands over mine. Thought that you would call me. Nada, como estades vendo a xornada de hoxe tanto en terra como no mar? Home, pois a verdade é que está sendo unha tarde fermosísima, non? En canto ao espectáculo deportivo, tamén climatolóxicamente. Aquí detrás pois temos moitísima xente de todas as aficións que viñeron de todas as vilas galegas, disfrutando moito, vendo tamén como a xente está participando activamente do evento. Esta é a clasificatoria, mañá temos a final e esperar que, sobre todo da casa, poidamos conseguir os éxitos tamén os que veñen traballando toda esta semana e todas as semanas anteriores. Bueno, e vendo un pouquinho a experiencia de outras probas en outros lados, como que vos parece pois aquí o que se está organizando aquí en Bueu? Bueno, pois primeiro hai que darlle os parabéns ao equipo e toda a xente que está aquí, que se nota que está moi ben, todo moi ben coordinado, que hai unha nova cultura, unha cultura no deporte, unha excelencia na organización de eventos deportivos. Quero felicitar pois iso a boa predisposición que se miran de elementos que puso o Concello en funcionamento e que tamén a propia Federación por escoller este Bueu para organizar aquí o Campeonato Galego, que bueno, do tempo o Concello tamén ten que ver, porque esa foi unha das exigencias de que viñera aquí o campeonato, pois que o alcalde se comprometera a ter bo tempo. A temperatura óptima, que nos pode dicir se é mellor para remar ou non o presidente da Federación, que ten para iso experiencia de sí ou non. E, bueno, tamén decir que, bueno, como decía o alcalde, pois que é unha actividade e é un día fermoso, que é o primeiro día, que mañán esperemos que sea iso, donde estén aí xa todos disfrutando e desexando volver outra vez para ter o pretexto de vir a unha proba deportiva para volver aquí a Bueu a saborear todo o que ten Bueu e a disfrutar de todo o que ten Bueu e felicitar porque hai moita xente e tamén moitas persoas, porque tamén a veces coinciden, esta vez coincide porque hai sobre todo un espírito cidadán e de manter e colaborar coa organización que creo que temos que poñer en valor tamén. E eu creo que a Federación tamén contento de como está respondendo a xente aquí en Bueu, non? Bueno, moi ben, non, moi ben. E ademais isto é unha tarde mariñeira moi galega, con noroeste, prototipo que hai que tirar ben forte, hai que talebo pensando xa no Campeonato de España para conseguir algúns Campeonatos de España. E nós, ca colaboración da Xunta, estamos facendo un calendario atractivo e que os galegos teñan éxitos nos Campeonatos de España, que é o objetivo. Faceremos as competicións nos sitios adecuados que sean favorables. Bueno, pero non vamos mollar eu, porque o presidente que xa outro día avanzou e creo que aquí o 24 non presidente, creo que chopoño aí xa para que podas anuncialo. Efectivamente, outro día falamos co alcalde de que hai que facer os campeonatos galegos e como o campeonato de España é o 31 e 1 de agosto, 31 de julio e 1 de agosto e que case non hai fechas libres e coincide a regata de traíñas do Concello de Bueu que é sola homes, pois que día libre facíamos o campeonato das mulleres ese día 24 coincidindo ca bandeira do Concello de Bueu. Campeonato galego de femenino. Perfecto, pois nada, a seguir disfrutando do remo. Grazas. Ricardo Verde, Concelleiro de Deportes, aquí cumplindo coas medidas e sobre todo que a xente disfrutando do remo, non? Home, hai que pretender que todo o mundo se comporte, aínda que hai xente que lle costa, pero bueno, a xente está comportando bastante ben. Ou seja, que este é o pistoletazo de saída que durante o verán haxa máis probas tanto no mar como en terra, porque eu creo que é importante que siga habendo eventos deportivos, non? Correcto, se seguimos así, con estes protocolos todos, seguiremos tendo probas deportivas en Bueu. But it feels like you're haunting me. No, I don't wanna fight, but it feels like you're haunting me. You left me out of sight, but no, I'm still here. I need to feel alive.
somebody else. 'Cause I am me, I know who I am now. Your words ain't hurting me again, 'cause I am stronger now. Don't wanna fight, but it feels like you're haunting me. No, I don't wanna fight, but it feels like you're haunting me. It felt like I would die, I'd die, but no, I'm still here. It felt like I would die, I'd die, but no, I'm still here. No, I ain't going. Bueno, vamos a empezar a entrevista con Berto, máis veterano de todos. Bueno, contento por os chavales? Por suposto, o fruto do traballo de todo o ano, do duro que este deporte, o premio máis que reconocido, máis que merecido, penso. O sea que os seniors xa teñen que ver que lle veñen por detrás apretando forte, non? Eso é o que se busca, esa filosofía do club que va que nadie se acomode porque, vayan a xuventud ven pegando forte, que é o que interesa. Bueno, e vos que, como vistedes a regata? Comenzamos de peor a mellor, os dous primeiros longos non foron tan bons como queríamos, pero bueno, no terceiro e no cuarto supemos seguir aí ben o transcurso da regata e sobre todo conseguimos acadar o que queríamos, un primeiro posto excelente. Moita cabeza. En primeiro lugar, agradecer a toda a afección que sen ela non sería isto posible. Segundo lugar, a directiva deste club. Bueno, tamén a todos os compañeiros de equipo, sobre todo a señor Ferral, que é o noso adestrador, que sen él isto non sería posible. Foi todo posible. Bueno, está ben enseñados os rapaces. Unha pena o dos seniors ao final, non? Sí, bueno, a ver, xa eran 3 anos seguidos e Meira tiña esa espiña, pero bueno, eles tamén teñen merecida a súa victoria, aínda que o ano que ven vamos a darlle guerra outra vez. O sea que os próximos a ir para seniors sabades a ser vos, o sea que xa teredes que ir apretando. Sobre todo o gran Moledo, Bore e aquí Gabriel. Intentaremos dar todo posible. Ano que ven, e tamén Alex, pero nós o ano que ven de juvenis de segundo ano vamos a seguir dándolle moito gas. Bueno, pois noraboa e a seguir remando. Grazas. Un placer, un placer. Orgullo.